O Festival de Peche, desenvolvido no Conservatorio Municipal, pon a clausura a un amplo e completo programa de actividades deseñado polo Concello de Ribeira para facilitar a conciliación familiar durante o Nadal. Aínda que con importantes novidades, as actividades habituais como o Nadal Concilia volven ser as que contan con maior demanda. Sempre intentando meter algunha novedade en toda a programación, pero en concreto esta de Xoga con Nós é unha das que ten maior éxito e por iso a verdade é que a repetimos todos os anos en esa programación. Tamén o obradoiro de iniciación á escultura impartido por Joncho Argibay está a converterse xa nun clásico do Nadal ribeirense. Este ano destaca a calidade dos seus alumnos, entre os que de seguro haberá algún que outro futuro escultor. Ben sendo prestado por Joncho Argibay durante xa varios anos e a verdade é que os rapaces non só lo disfrutan, sino que algúns se lleven verdadeiras cualidades, non? Así que espero que quizá este xérmolo que empeza neste pequeno curso, pois a algún lle poda servir para que no futuro quera seguir aprendendo, non? Os máis pequenos foron os encargados de poñer o broche de ouro á programación navideña, entoando panxoliñas ante un entregado público que retratou para a posteridade as actuacións estelares deste fin de festa.